As novas tecnoloxías, a pesar das moitas vantaxes que supoñen, abriron a porta tamén a novas adiccións. Así o constatan dende a Unidade de Condutas Aditivas de Ribeira, onde están a detectar un incremento de casos, especialmente entre adolescentes. A diferenza das adiccións con consumo de substancias, as relacionadas coa tecnoloxía, son máis difíciles de detectar. Nos últimos anos este problema está a aumentar constantemente. Cada vez lo único tárdase en identificar, porque hasta que unha conducta deste tipo, ao final quere decir, a conducta con consumo de sustancia ten o problema engadido de que consume diñeiro moi rapidamente, pero este tipo de conductas van pouquiño resonando e tardanse moitísimo tempo en descubrir hasta que de repente aparece un problema moi serio que, bueno, pues, que pode permanecer agachado durante moitos anos. Entonces, bueno, sí que estamos notando un aumento, sí que estamos, sobre todo nos centros escolares especialmente, porque a población adolescente é a máis susceptible, pero non só na población adolescente, a población maior tamén. É dicir, nos anos 90 e primeiros do 2000 teñamos os famosos números 906, non? Que decían aqueles que decían pola noite. Ahora, afortunadamente, dese problema parece que está a desaparecer, pero temos o problema que é de consumo moito máis directo, moito máis íntimo, además, e moito máis accesible, porque pode aparecer en calquera sitio, en calquera momento, incluso estando co neno no parque vixiando como está pasando no columpio. Daí a importancia de seguir a apostar polos programas de prevención que desenvolve esta unidade para promover a formación no manexo das novas tecnoloxías que minimicen o risco de adicción. Faise fincapé, por exemplo, na formación respecto a IAS, pois se detecta cada vez máis coñecido que moitos menores están empregando este tipo de tecnoloxías para intentar facer algún tipo de visión de resultados de apostas deportivas ou algo polo estilo, o cal fai que todo sexa unha mera especulación e o que acaba tendo como resultado, como ben acaba dicindo ele, que co paso do tempo se provoca unha adicción e os nenos máis xóvenes que empezan empregando este tipo de cousas desde o total descoñecemento e o secretismo absoluto sen poñelo en coñecemento dos seus pais se acaban encontrando con un problema moi grande que debemos intentar atallar dende o Concello poñendo todos os medios de formación que estén na nosa man para intentar previr que non cheguemos ao paso final que sería ter que acudir á unidade de condutas adictivas por ter unha adicción ao uso de unha tecnología que se houbera formado no seu momento ou se houbera explicado podería haberse evitado.